Eres aí o pantallón, porque, a ver, eu sempre teño a dúbida, non? Cando tes un pano ou unha bufanda nova estes días de frío, como pola, como enroscala, de maneira que podamos ir monas, non? Porque eu vexo moitos vídeos por aí en redes, non? Que fan o nudo dun xeito, que eu trato de imitar Isa, pero non son capaz. E despois olvídasenos, vémolo tan rápido todo que despois olvídasenos. Bueno, un complemento cambia o look por completo, xa sabemos, igual, hoxe eu veño toda de negro, por exemplo, dixen, ves, e agora, imaginadevos, poño unha bufandiña, un chal ou algo e xa cambiou. E claro, estes días de inverno, boa falta nos fan. Sí, total. Entón, imos empezar, mirade, por unha bufanda normal, como esta. Non? Unha bufandiña normal e corriente. Aquí está, claro, poñémola así, normal. É o que fago eu, efectivamente. A maioría, verdade? Aí, xa está. Bueno, este imos de chamar ao vento. Se a poñemos así, pero mira que forma máis bonita, collémola por debaixo e botámola así por debaixo. Facer un nudo, e botas o extremo para atrás. Queiras ou non, claro, ahora xa vou así. Xa teño máis estilo. Totalmente. Verdade? Xa outra cousa. Absolutamente, sí. Este por un lado. Vale. A ver, outro. Poñémola, mirade, collémola así, a nuda pasámola por detrás. Esta tamén sería outra forma sinxela. Bueno, vai moita xente, vale. Imos dar un plus. Mirade, bota a man por debaixo e quito para arriba. Os dous ladiños. Xa é outra cousa tamén. Ou por baixo. Que tamén era, claro, se os boto ao revés, por debaixo, mirade, tamén cambiamos, vedes? Pois sí, tamén. Ou por riba ou por baixo. Vale. Quero dicir eu, vale. Outra forma. Máis xeitos. Máis xeitiños. Volvemos ao mismo. Boto para atrás e para diante, como antes. E agora o que fago é un 8. Mira, poño así, vale? Doulle aquí a volta e agora pasos por dentro, tamén, ves? E quédame como máis xeitosiña. Moi ben. Ai, esa gustame moito, esa gustame moito. Por certo, estáme dicindo, Isa, que coidadiño co micro, que ya estás aí batendo. Pero bueno, nada, que fagamos sonudinho, pero que se te escoita aí ben na casa. Máis sinxeliño, verdade? Maravilla, encántame. E logo con estas bufandas que son así como máis grosas, máis grandes, que dis, non me fago xeito con elas. Igual é de flecos, mirade, esta, por exemplo, a mí gustaba moito, poñémola así para atrás, teñen os flecos, anudamos aquí os flecos, mirade, facemos un nudiño así. Aí agora, damoslle a volta e poñémola así para atrás. Mirade que cousa sinxela, vedes? E xa vou, tamén ten outro impacto. Que chulo, pois sí, totalmente. Verdade, para atrás, que estas levanse un montón, tamén son tendencia, igual que as de pico, cos chales, que estamos recuperando este formato de chal, vedes? Que se está, bueno, eu recuperei dous que bordaron na miña casa fai anos, e está unha maravilla. E a bordade é daquela, este, levámolo así, como un chal normal, como as de toda a vida, vaya. E a nudo, quero dicir, tamén, sin máis complicación. Tamén queda elegante, lévalo por riba dunha chaqueta, e xa está. Despois, outra forma, é para atrás, levámolo así, ves? Atámolo, aquí diante, en forma de pico, que esta tamén é moi tradicional, Agora, atámolo, escondémolo, se queredes. A ver, o micro, escondémolo aquí dentro. Vedes? En formato pico. Moi chulo tamén. Tamén, moi ben. E a última deste de truco que vos traio para triangular é a balaclava. Buena balaclava, que agora en redes as rapazas non falan doutra cousa. De verdade. Iso que? Como é? A balaclava. A balaclava é facer ese, bueno, como digo, capiña de toda a vida. Mirada, nudei a punta, doulle unha volta, meto para atrás e agora o que saco é o piquiño, vedes? Así para arriba. Ai, que doado. E tamén vou super elegante. A ver, podes volver a facer para que quede claro na casa. Salió agora en tendencia. A ver, a min gustame moito, porque os días que xía ou que fai levas a cabeciña. Claro, e as orilliñas e todo, verdade? A ver, volve a facer, con este remate. Claro, o triangular, mirade, aquí. E atolle as puntas. Na máis, eu puxen a capiña para atrás, o pico para atrás. Doulle a voltiña aquí e meto para atrás, vedes? E agora levanto o piquiño para arriba e fago unha balaclava destas que están en tendencia tamén. Maravilla. Mira, xeitome así por aquí e xa estaría. Pois fixadevos que doado, porque sabendo facelo non hai que mercar unha nova, simplemente hai que saber facelo nudo ben. Poñer esta, efectivamente. E despois os pañoliños pequeniños, mira, destes de gasa tamén, que son moi recurridos, eu poños moito. E como fas, Isa? En triángulo,
Mirade, poñémolo en Espera que triángulo. chaparto isto. Sí, gracias. E sería da mesma forma que antes, vedes? Pois así é o doble nudo para diante, este xa estaría moi sinxeliño, faz aquí un nudo bonito, axéitalo e a min así este xa me gusta moito. Outro que me gusta moito é en forma de corbata. Este, así, mirade, facémolo trianguliño e dobrámolo todo. Así, entón eu agora poño así e axeito como se fora unha corbata. A ver. Sabedes? Pasamos así. E agora por aquí por riba, vedes? Como se tratara do nudo dunha corbatiña. Pero mira, Pero queda... que fácil o faz, Ah, que Isa. queda moi Que estiloso. xeito tes, filla. Estamos levando un pañuelo colocado de outra forma, vedes? Xa me cambiou o look. Totalmente. Do vestido negro que traía. Totalmente, Sí, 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 sí. Pois este é moi bonito tamén e podemos rematar este, a ver que outra forma. Bueno, máis que como outro casi, escondelo pico en triángulo, Sí. igual escondelo piquiño. Este tamén o podríamos poñer, se che dá o pañuelo, tamén o podrías poñer como balaclava, subilo por detrás. Vedes, esta a min tamén me gusta moito. É como vos decía antes, vedes, se vai aí tipo vaquero, pero este tamén é Totalmente, moi moi do vistoso. oeste, ese... Moi do oeste, sí, pero se levas así un look un pouquiño máis informal, verdade, queda de maravilla. Que Todos. maravilla. Pois, vos Isa, vamos... Hai que aproveitalos. Vou a ver a e sección despois para copiar todos os trucos outra vez. Grazas, Isa, como vos. sempre. Por certo, que estes días de Nadal, 1:04 minutos, pois están os cativos na casa, xogando, entreténdose e moitos pois dando renda solta ao seu amor polo campo. Como ese neno que estamos vendo xa Antón,